Toda a actividade deportiva que hai prevista para o Concello do Barco durante o ano 2025, entre tanto a actividade programada polos propios clubes e a programada polo propio Concello. Sempre aquí temos esas dúas actividades potentes como son a milla e máis o descenso do SIL. A milla, recordar que fai unhos días fomos a recoller un galardón que nos deu a Xunta de Galicia, de mans do presidente da Xunta. E logo sabedes que este ano temos un evento a nivel nacional, ou eu diría casi internacional, como é a salida da Volta Ciclista a España do Barco. O Barco vai a ser un punto de salida, vai a ser o inicio dunha das etapas, da etapa que remata no Bierzo, que remata concretamente no Morredero, e hai aí un campeonato de España tamén que nos acaban de conceder, que é o Campeonato de España de Marcha, Promoción e Máster, é dicir, un campeonato moi potente a nivel de toda España que se celebrará o día 14 de decembro deste ano. E ademais é un campeonato que, polo que me dicen os expertos, pois ten unha parte moi espectacular, porque o circuito é moi cortiño, entonces o que estás vendo é continuamente pasar os deportistas recorrendo o circuito, co cual o público pode estar ali presente disfrutando do paso continuo dos deportistas, non como outras marchas que son ou outros campeonatos que o circuito é moito máis largo, entón os ves pasar así esporádicamente. Entón, polo tanto, as dúas actividades potentes que xa ten o Concello, como son a milla e o descenso do SIL, e sobre todo esa salida da Volta Ciclista a España e este Campeonato de España.